Somos Cambados participará mañá na reunión que continuará a revisión do pacto de goberno. A formación volveu facer un chamamento ao diálogo. A mellor maneira de resolver os problemas é dialogando. Nos apostamos pola continuidade do cuatripartito e nese sentido pois facemos un chamamento ou se queredes unha insistencia, non, de que soamente falando entre nós, non de portas cara fora, senón entre nós, e falando ás veces que haxa que falar, pois se poden resolver as posibles discrepancias que podan existir. Se a situación non muda, quen non asistirá será o edil de Cambados Pode, unha ausencia que non entenden dende Somos, que aseguran non tomarán ningunha decisión á marxe dos seus compañeiros de goberno. Si alguén non acude o venres, pois debemos falar entre nós, as partes que se acudamos, e tomar unha decisión. Pero primeiro vamos a ver como se desenvolven os acontecementos, porque aquí hai declaracións de maneira continuada, non? E a veces un tanto contradictorias por algunha parte, e entón vamos a ver que ocorre. Segundo José Ramón Abala, a falta de garantías para evitar un uso que considera partidista da portavocía do goberno que exerce Xurxo Charlín é un dos principais problemas no funcionamento do cuatripartito, unha cuestión menor para Somos Cambados. Nós estamos dispostos a falar de todo, pero volvo a insistir, a portavocía non é o principal problema do goberno municipal, non? Temos cousas moito máis importantes polas que preocuparnos, non? Nin creo que os veciños de Cambados nes importe moito, non? Quen ostenta a portavocía. Eu creo que están preocupados porque continuemos. Por iso, dende Somos ven nesta nova crise intentos de desestabilizar o goberno cambadés. Parece que hai como algún intento, non, de desestabilizar, eu non sei se ven incluso de fora, de fora quero decir, non de dentro de cuatripartito, non estou dicindo ningunha das 4 partes que integran este goberno, non? Pois que pode existir algún tipo de presión, non? Algún tipo de estrategia, de táctica, pois, vamos a ver se por este camiño conseguimos debilitar o goberno, non? E que estean desunidos e falta cohesión. E nós o que queremos facer é unha aposta pola unidade. Cordal tamén fixo un chamamento aos seus socios para que continúen apostando polo goberno de cambio co que se comprometeron no 2015.